porque a verdadeira tradición non emana do pasado, non está no presente nin se albisca no porvir, non é serva do tempo. A tradición é a alma eterna de Galicia, que vive no instinto popular e nas entrañas graníticas do noso chan. A tradición non é historia, a tradición é eternidade. Bo día. Quero comenzar este pregón con unhas palabras de Castelao no 75 cabodano do seu pasamento e co recente recoñecemento polo Parlamento de Galiza como primeiro presidente do noso país. Quero agradecer ás mulleres de Insua terme convidado para dar este pregón. Escribín hai 2 semanas nun pequeno artigo para o suplemento A Chaira del Progreso que en mulleres como as de Insua están as superheroínas galegas, que non visten capas ou traxes teñidos e luminosos ao estilo da produción de cómics e filmes americanos, visten roupas tradicionais de liño e salvan o país da súa desaparición cando vai camiño de ser abducido pola uniformización da globalidade. O meu papel hoxe é enaltecer, admirar e animar esta exaltación